Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cexar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Bo día, radiointes. Hoxe estamos de estrea na nosa radio. Hoxe temos o placer de presentarvos o primeiro programa dos clementinos e clementinas de primeiro de primaria. Un programa de radio que traerá ata o noso cole as persoiñas máis sabias e máis entrañables de San Clemente. Os avós. Coas súas experiencias e anécdotas aprenderemos moito do pasado e con eles emocionarémonos de seguro ao ver que tanto evolucionou San Clemente. Estade ben atentos e atentas, pois hoxe contamos coa presencia de Xosefa, unha boiña ben xovial coa que falaremos da escola doutros tempos. Adiante, cativada! Bo día, clementinos e clementinas. No noso primeiro programa de radio entrevistaremos a unha persoa moi especial, a nosa primeira boiña. Hoxe teremos na radio a unha veciña de San Clemente, que foi mestra, a nosa querida Xosefa. Ola, Xosefa, e benvida á nosa escola. Como estás? Ola, bons días, moi ben. Estou moi contenta de estar hoxe aquí no voso colexio. E desde aquí saludamos a todos os nenos, a todas as nenas e a todo o profesorado deste colexio. Xosefa, cando ti eras pequecha, que materias estudabas? Estudabas, por exemplo, plástica ou English Pit English? Mira, cando eu era pequena, solamente levábamos á escola un libriño moi delgado. Era un libriño que se chamaba o libro de rayas. E non tiñamos inglés, non tiñamos ximnasia, non tiñamos plástica, e non tiñamos música. Cada cancións bonitas que hai na clase de música, e nós nunca tiñamos música. Na escola dos meus tempos, era unha cousa que se botaba de menos, que nunca se cantaba. Nunca se cantaba. Xosefa, fálanos un pouco do material que tiñades para ir á escola. Tiñades rotuladores de cores, libros, mochilas, tablets. Mira, cando iba á escola, xa vos dixen que solamente os pequenos levaban un libriño pequeno e unha pizarra. E os máis grandiños, pois tiñan un libro máis gordo, que xa servía para ler contos, para facer ejercicios de matemáticas e todo eso, pero só tiñan un lápiz e tiñan unhas plumas para escribir nas libretas, porque os nenos de cuartos, de quintos, grandes, esos xa tiñan as libretas e nelas tamén dibuixaban con unhas pinturas que tiñan, pero só tiñan unha clase de pinturas. Eles non tiñan rotuladores, non tiñan mochilas, levaban o libro nunha bolsa como a bolsa das merendas. E senón, iban a man os que non tiñan bolsiña. Non había rotuladores, nin pinturas de cera,
nin gomas. Non tiñamos gomas tampouco. E daquela, como íades ao cole? En autobús? Oh, fíjate, daquela que diferente era. Non había carretera. Por aquí, polo colexio, non había carretera, nin por ningunha das aldeas. Íbamos todos andando. E o máis difícil de todo era que, como chovía tantísimo, o calzado era moi especial. Levábamos uns zocos e con eso estábamos cos pés quentiños, porque os zocos tiñan o chan de madeira. E todos íbamos calzados cos zocos. Ao mesmo tempo, tamén facíamos algunha travesura con eles, porque se nos daba por facer ruído con eles, facían moito ruído. E non había paraguas, tampouco. Levábamos unha chaqueta cando chovía para taparnos pola cabeza e nada máis. Non había autobús, por supuesto, porque ao non haber carreteras, pois os nenos íbamos andando polos camiños. Poderías contarnos un pouco máis sobre como eran as instalacións? Vouvos a contar. O colexio era moi pequeniño. Solo tiña un aula, como a vosa aula da vosa clase. E un patio pequeniño. Non tiñamos váter. E na aula había 2 ventanas pequenas e nada máis. Pero máis distinto do de agora era que nós non tiñamos ningunha luz no cole, porque naquel momento non había luz eléctrica. E se o día estaba moi oscuro, era moi difícil poder traballar, porque custábanos moito ver as letras nos libros, dibuixar, escribir, naquelas pizarras que tiñamos. Eran moi distintas as aulas, tan pequeniña, e os nenos grandes sentábanse nunhas mesas que lle chamábamos pupitres. E aos nenos pequenos, como éramos moitos, non había mesa para todos. Levábamos un banquiño da casa, porque non chegaban ás veces os asientos, e levábamos un banquiño pequeno e sentábamos arredor da aula. E así estábamos, pero pasábamoslo ben, Aínda que as aulas a nosa aula era así pequeniña, nos pasábamos moi ben. Todos os nenos ali, que a nosa profe, que era moi boa. E como erades os cativos antes na escola? Os portabades ben? Mira, os cativos, ali estábamos todos xuntos, como vos cando estades no patio, os grandes e máis os pequenos. Nos estábamos todos xuntos na mesma aula. En general, portábamos todos ben, salvo facer así algunha travesura como cando facíamos ruído cos zocos ou así, pero en general portábamos ben. E axudábanos moito uns aos outros. Os nenos grandes axudaban moito aos pequenos nas súas actividades, polos camiños para ir para a casa e para vir para a escola. Os nenos grandes axudaban moito aos nenos pequenos a facer o recorrido polos camiños e saltar os charcos, saltar as presas, que había moitos regatos, e os nenos grandes eran os que facían todos eses traballos. Tamén eran moi bons, eran uns colaboradores grandes. E para ir acabando, sabemos que tamén fuches mestra durante uns cantos anos, pero dinos cal foi a parte máis bonita de ter sido mestra. Mira, pois eu fui maestra moitos anos, casi 40, así moitísimo tempo. Pero o máis bonito de todo foi estar rodeada de tantos nenos e conocer a tantos nenos, porque eles tamén enseñaban moitas cousas á mestra. E pasámoslo moi ben entre eles e máis eu, pero
o que máis me agradaba era ver como os nenos iban aprendendo cousas, como eles eran capaces de ir compartindo, de ir axudándose uns aos outros, ver como crecían, e despois ir vendo que eses nenos, pois, foron profesores, foron enfermeras, foron médicos, foron alcaldes tamén, foron uns bons carpinteiros, uns moi bons albañiles, que superon facer todos os edificios que hai polas ciudades. Pois eu estaba moi contenta de pensar que todos eses nenos estaban moi atentos e aprendendo moitas cousas para de maiores saber desenvolverse moi ben polo mundo. Moitísimas grazas, Xosefa. Es maravillosa e foi un placer compartir un ratiño contigo. Volve cando queiras á nosa escola. Moitísimas gracias a vos e aos profesores, a vosa profe Melisa, ao profe César e a todos os profes do colegio, polo ben que vos están a vos tratando, polo ben que vos están enseñando, pola de cousas que estades facendo, porque tamén é maravilloso o voso colegio, porque sale en todos os periódicos, está salindo o voso colegio. Fíjate, hasta que tal non se chega que hasta tú vestes aquí nenos de Italia. Eu quedei asombrada cando vin na prensa que uns nenos de Italia estaban no cole de San Clemente. Pois tendes que estar moi contentos, porque o voso cole é moi importante, e ao largo da vosa vida, cuidade-o moito, para que este colexio sempre sea o millor de todos os colegios que hai por aquí. Sempre sea o millor. Eu estou moi contenta porque todos os meus netos pasaron por aquí e teñen unha experiencia moi bonita deste centro. E recórdanse todos do cole de San Clemente. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.